Se vostedes mercaron un boleto da Bonoloto nesta administración de Vilagarcía e aínda non o revisaron, apúrense porque pode que teñan no seu poder 4,7 millóns de euros. O sorteo de onte sorriulle á localidade, deixando neste despacho da Rúa da Baldosa o premio máis alto da súa historia. Un bo premio, a verdade, no Bonoloto. Como corresponde nestes casos, a pregunta é obrigada. Sabemos quen é o afortunado ou afortunada? Non, ni idea. Contanos a responsable desta administración que non agardaban repartir tantos cartos dunha asentada. Sen dúbida, o soño de todo loteiro que no seu caso xa se fixo realidade. Hombre, ti sempre tes a esperanza de ver un premio bo. Xa deramos 3, pero máis pequenos, de medio millón ou así, 2 na Bonoloto e unha primitiva. Pero claro, este supera con creces os 3 anteriores. E pedímoslle que faga a memoria que nos conte cales son eses outros grandes premios que repartiu. Témonos que remontar aos anos 2006, 2007 e 2008. Xa hai tempo, sí, foron 3 seguidos, no 2006, 2007 e 2008. Pero desde entón non deramos un premio así, claro, das de 5, 2000 e pico, tal, pero así desta repercusión, non? Nós, como xa acostumamos facer cada vez que a fortuna fai parada nalgunha administración da nosa contorna, tamén probamos sorte. Este é o noso boleto da Bonoloto para hoxe e para mañá. Xa lles contaremos a ver que tal nos foi.